Están avisando, no diga máis. Está mal. Está ben eso. Pobre David, que voy a presentar uno al día. Un balance positivo pensando en que hubo feitos moi importantes para Galicia que tiveron lugar neste ano 2010 en os que creemos sinceramente que non só o goberno, sino a maioría dos galegos probablemente se sentirán orgullosos. Creo que o fundamental e o que podería definir a foto deste ano foi a fusión das caixas, que foi un proceso laborioso no que moitísima xente colaborou, o que ao final creo que o logro que conseguiu o goberno da Xunta de Galicia o que fixo foi expresar as ansias e as ganas de moitísima xente de que a capacidade financiera todo o que supón que existe unha caixa galega finalmente fora unha realidade e que podamos decir cando vai rematar o ano 2010 que existe unha caixa galega en Galicia e pensando sobre todo nos intereses de todos os galegos e todas as galegas. Creo que iso foi o logro fundamental, o que se valorou no comité de dirección, así decirlo, a foto do ano. A necesidade de seguir loitando contra a lacra do paro. Afortunadamente en Galicia seguimos mantendo un diferencial positivo respecto do Estado, pero non nos podemos dar por satisfeitos e todavía queda un montón de traballo por facer, que ten que facer, por suposto, o goberno galego, que debería estar facendo o goberno do Estado, non o está facendo, e dende logo, mentras existan parados en Galicia, nin o goberno da Xunta de Galicia, nin o Partido Popular de Galicia, nin, por suposto, o seu comité de dirección se vai dar por satisfeito. E tamén valoramos como algo negativo neste balanzo de que ten unha incidencia clara nas cousas que pode ou non pode facer Galicia. Algo negativo, dende logo, é a actitude que mantivo o goberno de Estado hacia Galicia outro ano máis, que se acentuou dende a salida do bipartito da Xunta, pero que neste ano 2010 tivo mostras clarísimas. Creo que a máis clara polo simbólico que ten, porque ademais evidencia que o resto do maltrato que sufre Galicia do goberno do Estado, pois ten a súa expresión máis clara no empeño do presidente do goberno, o señor Rodríguez Zapatero, agora que faltan apenas 4 días para que remate este ano, no empeño, porque parece ser que era un empeño que por moito que se empeñe en disimular os membros do Partido Socialista, está aí para todo aquel que queira velo, son casi todos os galegos e casi todas as galegas. É intolerable, inadmisible e inexplicable que o presidente do goberno de España vaya deixar que remate este ano 2010 sin visitar Galicia, sin vir aquí cando todo o mundo se está chegando e sin acompañar e apoiar os galegos e as galegas no seu ano fundamental, no ano Xacobeo que agora remata.